Hoxe, 8 de abril, cúmprense 80 anos do naufraxio do Cartagena número 3 nos fondos de Corrubedo. O Concello de Ribeira rendeu homenaxe a un dos maiores sinistros marítimos na historia galega no que perderon a vida 21 mariñeiros. 8 de abril do 1945, a costa de Corrubedo foi testigo ese día dun dos episodios máis escuros da tradición marítima galega. O barco Cartagena número 3 foi a pique nese lugar, levando con el a vida dos 21 tripulantes a bordo da nave. Entendemos como poido chegar a recorrer os nosos povos de Carreira e Aguiño a noticia da tragedia deste afundimento do Cartagena, sen deixar ni un solo recuncho das nosas rúas indiferentes, tornando en sombrías as facianas, incluso as dos máis cativos, as dos máis pequenos. 21 homes non regresaron ao noso porto naquel 8 de abril de 1945, algúns dunha mesma familia. Hoxe, queremos homenaxear e rendir tributo a aqueles 21 homes, pero tamén a todas as persoas que dunha forma ou de outra este acontecemento cambiou e truncou as súas vidas. O acto conmemorativo contou coa participación de numerosos investigadores e personalidades relevantes do mundo do mar. Un deles foi Fernando Patricio, que coñece a fondo a historia do Cartagena número 3. Durante a súa intervención no evento salientou a bravura do mar galego e os diferentes sucesos tráxicos ocorridos nas nosas costas, algúns deles en lugares non tan afastados do Cartagena número 3. Unha frase que sí que me impactou, que eu nunca publiquei, o que me contou a min personalmente aquel día, que os restos do barco non lle parecían que foran producidos por un naufraxio natural. El, a súa empresa, levou hasta Aguiño, ao costado de estribor do barco, para dar crédito do que acababan de atopar, onde se veía perfectamente o rol do barco, non? E seguindo co rastro de sinistros e de calamidades que pasou aquí a mitade de século, o un 6 de abril do 54, aparece aquí un dato na hemeroteca que é impresionante. No porto de Aguiño perdéronse por un temporal 100 dornas. A homenaxe finalizou cunha ofrenda floral e coa presentación da maqueta do barco fundido.